Estamos aquí y estaremos siempre. No vayan a pensar, yo no sé quién piensa que nos van a vencer. Ah, no, no nos venceron nunca. Y nos van a vencer. Pero este es un pulso. Pero un pulso a toda la plantilla de este centro, incluso a sociedad, ¿no? Con ese miedo que nos tiene encima. Y ese miedo no puede estar en nuestros cuerpos. Tiene que estar en esa gente que está ahí arriba. Bueno, esta actuación que hicimos tanto compañero de Pía como yo, foi valorada na propia sección sindical. É unha medida que nunca esperamos ter que adoptar polo que representa, non? Porque evidentemente ter que estar nesta situación para defender os dereitos dos traballadores, pois creo que non é grato, principalmente para nós. Pero dadas as circunstancias, consideramos que a causa estaba justificada e que había que facer un esforzo maior do que se tiña feito por outros casos. Y entendimos que, bueno, esta medida, a pesar del coste que nos puede tener para las dos personas, puede ser también un acicate para mover las conciencias tanto en el interior de la fábrica como en el exterior, ¿no? Es decir, en el conjunto de los trabajadores. Bueno, los motivos que nos llevaron para llevar esta folga de fame, si bien hubo un detonante que fue o máis importante, como foi o despido de dos compañeros, un despido que consideramos desproporcionado e injusto, pois hai outras circunstancias que se viñan dando, acontecendo nesta fábrica, neste centro de traballo, circunstancias pois como podía ser a datación de limitados, sancións injustas, trato moi discriminatorio. Para nós é un salto cualitativo, porque se argumentan como dato na carta de que son despedidos por non poder facer o traballo no seu 100%. Entón, isto é un salto cualitativo na historia desta fábrica e deixa descoberto, pois eso, o dereito de todos os traballadores de que no futuro cualquier persona pode ser despedida. Por eso, en este caso, entendimos que había razón suficiente para facer un esforzo o maior grande posible na súa defensa para a súa readmisión. O feito destes traballadores non supuxo ningún tipo de incidencia negativa na seguridade dos coches do produto, polo tanto, entendemos que é unha medida totalmente desproporcionada e, además, é unha medida de tortura, porque estuveron, desde o momento que se produce o feito, 40 días aí no corredor da muerte esperando por esta sentencia, cando seguramente esta decisión estaba tomada desde o primer día. Todo isto non ocorre así gratuitamente. Antes se planifica, se introduce no corpo das persoas o medo, a represión, e iso é o que facilita de que a empresa veña aplicando todas estas medidas nos últimos anos. Entón, é certo tamén que hai toda unha reforma laboral que favorece, digamos, fortalece de unha medida que a empresa, e creo que todas en general, que leven adiante esta ofensiva, tanto en recortes sociales como económicos, e entón, pois bueno, se ve fortalecida e consideramos que iso foi o que supuso que este paso último poder ser un paso máis, e por iso que nos entendíamos que non, que tiña que ser un punto e aparte, e esa é a razón pola que reaccionamos desta maneira na defensa destes dos compañeros. O corpo será o que ditamine o noso estado emocional. Non sabemos o que pode pasar de aquí ao futuro. A nosa decisión é unha decisión firme, totalmente razonada, totalmente pensada. Somos personas adultas que temos un recorrido nesta fábrica, polo cual non é ningún tipo de capricho. Consideramos que, mentre o corpo aguante, nos estaremos aquí. Cando se adota esta medida, se pensa en todo, non? Se pensa nas consecuencias físicas e, sobre todo, as morales. As morales son as que realmente parten do motivo que nos leva a adotar esta medida, pero logo teñen que ter continuidade. E a quen lle dá continuidade a moral son precisamente os apoios, as mostras de solidaridade que se reciben. E neste sentido debemos dicir que, bueno, que nos é grato aceptar cantidade de comunicados tanto externos a nivel de todo o país, incluso do Estado, de centro de traballo e no propio, non? De moitos compañeros, de todas as organizacións sindicales que nos mostran o seu apoio e solidaridade. E non só eso, sino que incluso é sorprendente que nadie nos pide que abandonémonos, sino que todo o contrario, nos axudan moralmente a que sigamos loitando, evidentemente sin poñer en peligro a vida, que esperemos que non cheguemos a ese extremo, pero sí, é certo, a moral temola alta e iso que nos vai dar forza para seguir nesta loita. Nosas mostras de solidaridade nos dan máis folgos,
nos dan moita máis moral para poder resistir, para poder seguir con esta folga, que bueno, que é unha folga tamén dura, difícil, non é fácil neste encierro poder estar anímicamente e ter sempre a mente o suficientemente ben como para poder continuar, pero bueno, as mostras recibidas de apoio tanto aquí de Galicia, compañeros, sector da automación, compañeros de traballo, de outros sectores, de outros apoios de distintos fora incluso desta terra, pois para nós significan moitísimo e é o que máis folgos e ánimos nos dá para poder continuar. Son accións que a veces nos costa tomalas, pero hai momentos en que é necesario dar un paso adiante e ese paso decidiron tomalo con todas as consecuencias. Porque é a única maneira de que non nos venzan nunca e non nos van a vencer e nós seguiremos o noso camiño e seguiremos conseguindo que a clase traballadora avance como debe avanzar a pesar das circunstancias actuales ou futuras. Despedido, grande.